Son Héctor Otero, o candidato do PSD-PSOE no Concello de Cangas. Tamén son o teu tenente alcalde. Os socialistas de Cangas, nestes vindeiros 4 anos, apostaremos por un concello onde o consenso primará sobre o autoritarismo. Queremos un concello plural, aberto e co diálogo por bandeira. Os socialistas apostamos nesta legislatura por espazos para a conciliación familiar, espazos onde o pobo teña sitio para disfrutar. A xuventude, a terceira idade, os nenos, os máis cativos, poden hoxe gozar no centro de Cangas dun dos mellores parques da nosa bisbarra. O actual goberno municipal, coa Concellería de Obras que teño a honra de dirixir, apostamos porque a terceira idade goce un edificio que o merecen todo, un edificio coas mellores prestacións, un edificio que vai ser un referente en toda a nosa bisbarra. Os socialistas apostamos polo turismo de calidade, polas boas praias, polas bandeiras azuis. Apostamos polo turismo todo o ano, porque Cangas é sol de Galicia. Cangas é deporte en toda a súa extensión. Campións olímpicos, pabillóns dignos, campos de fútbol. Esa é a realidade destes 4 anos. Apostamos decididamente por fomentar o deporte base, o deporte para a terceira idade. Cangas, en definitiva, hoxe e sempre vai ser un referente no deporte. Cangas ten futuro e para elo temos que coidar o básico. As instalacións e as infraestructuras educativas foron nestes 4 anos unha teima por parte do goberno. Teimamos en mellorar, teimamos en facer realidade un pabillón para o Colexio de San Roque, un pabillón para o Colexio de Ío. E sobre todo teimamos en facerlle a Coiro un novo colexio. Esa é a realidade. Cangas ten futuro. A mellora de espazos para os nenos e nenas foi unha constante nestes 4 anos. O Parque de Nazaret, o Parque Galáctico do Sinal ou as melloras introducidas din moito do traballado nestes 4 anos. O cuidado dos nenos e a súa seguridade foi primordial para apostar por este tipo de infraestructuras. O plan E cambiou Cangas. 8 millóns investidos polo goberno do Estado fixeron que Cangas sexa hoxe unha vila onde os maiores, os cativos, os jóvenes e as persoas teñan un lugar apropiado para vivir. Novos parques, novos investimentos, novos equipamentos, novas infraestructuras para mellorar Cangas. Ese foi o espírito deste goberno, ese foi o meu espírito, o espírito meu e dos meus compañeiros. Hoxe Cangas conta cunha rede de saneamento a cor dos tempos, conta cunha rede de abastecemento, servicios vitais para a cidadanía.